E falando de protexer, o que teño unha man agora mesmo, este cofre, agocha, pois, algo superviral nos últimos días, que é o ovo estrano que nos trae Nuska, nos experta en horta. Boas tardes, Nuska. Hola, que tal? Boas tardes, Juan. Nuska está nerviosa porque os teño fama... Non me extraña. Non me fío, non me Ten fío. moito valor, Juan. É que o Ten Paloma cuidado. teño fama de manaza, sabes, de que rompo todo. Un pouco trasto, sí. Pero cuidado aquí, podo collelo. Sí, sí, claro, Ay, pero ay, bueno, ay, ay. atentas Cuidado, consecuencias, cuidado. ¿no? Colle o cofre, Paloma, Ay, colle o ay, cofre. yo lo cojo. Non nos caches. Isto é un ovo, Eso é un ovo. De galiña? De jaliña. Un ovo de jaliña. pero Ni puxo máis unha ni jaliña menos. túa. Increíble. Non, puxo unha jaliña dunha veciña miña, dunha amiga miña, que tan pronto como foi a collelo, chamoume e dixo, Nuska, ven buscar isto. Porque ti sabes moitísimas cousas destas. Collo ti, que se A me ver, está poñendo eu nervioso. quero tocalo tamén. Cuidado, É un ovo Paloma, estilizado. O sea, Nuska colleu este ovo tan estrano, fixe un vídeo nas súas redes sociais, Sí, para na enseñalo. Maravilla Chousa, e que pasou? Nada, que a xente sorprendeuse tanto como me sorprendí eu, porque é que, a ver, pode cadrar que sexa dentro do normal que unha jaliña poña un ovo máis chiquitín ou sin cáscara ou como deformado polo calcio e tal. Pero con esta forma... Con esta forma Con esta forma é un creo que tesoro. no. Parece unha mini cabaza, realmente. Ou un cacahuete Tamén. ou un favón seco. Mira. É de Juan. galiña normal. Sí, sí, de jaliña normal. Le Podemos pones- abrir hoxe para ver o que... Ah. Si ten dúas xemas ou... Que interesante. Sí, eso é o que eu quería facer e ademais os meus followers están deseando ver o que hai dentro. Claro. Como Non me a miña, extraña, claro. Entón, hoxe A ver. abriremoslo aquí. E podíamos, si tes unha sartén, Juan, podemos freírlo e hacer aí unha Eu non me merenda. atrevo. Sí, unha comida para 18 personas, por exemplo, con ese ovo. claro. As ocas ponen unhos ovos así. Enorme. Pero Tes son ocas como na casa. dos. Dos ocas. Que defenden o territorio que non sabes cuánto. Como a cans, deféndeno Sí, como a sí, cans. sí. Pero bueno, nos ocas non é extraordinario que poñan un ovo grande, Un porque ovo grande os que é pode cunha ser... cáscara moi dura, Sí, que pode ser como 4 de galiña, ¿no? ou 5 ou 6. Eso. Bien alimentadas las ocas. Pois despois nos dan veremos buenos o que ovos. leva ese ovo dentro, pero tamén hoxe imos aprender moitas cousas con Nuska. De feito, deberamos estar facendo xa unhas croquetiñas con esa terra que temos aí, Sí. porque iso vamos a aprender a facer Oh, esto es un cousas tesoro. fermosísimas como os que temos aquí, os troncos estes que quedan varados na praia, non? Sí, cos que trae a marea, porque ademais teñen a peculiaridade de que tardan moito máis en pudrir, porque veñen curtidos, veñen de andar, non sabemos canto tempo polo mar claro. adiante. E casal quedan curtidas, a madeira co sal non Entón pudre. xa quedan tratados, digamos. Sí, ¿Sabes sí. qué? Que Vai nos ensinar Nuska a poñer suculentas, que son Oh, estas plantas que temos aquí. qué bonitas. Que son as Sí. millores que se pode poñer a Sí. isto, non? Sí, porque é unha planta que non precisa de moitos nutrientes, nin de moita terra, nin de moita agua, nin de moito nada. E son moi agradecidas porque fermosísimas, son super coloridas. E así en un arreglo quedan super ben, mellor que en maceta. Hai maneiras de facerllos salir Sí. a adrede, que esta sería unha delas. ¿Ves? Que se reproducen con mucha rapidez. Sí, pero claro, non podes pretender que unha que sexa noviña que saque fillos Que saque fillos. Despois Ten que explicámoslo ser outra tamén. de idade. Pois primeiro esta pregunta. Sí, a ver. Primeiro, Nuska, que che parece o vestido de Tamara Falcó? Bueno, pois a min os vestidos de novia parecenme todos moi bonitos, pero eu penso que o máis original foi o meu, porque o meu fixo miña nai e caseime de verde fai 25 Ole, anos. qué valiente, Sí, qué valiente. é de verde. Moi ben, Qué pois valiente. Sí, valiente. Mujer que de verde se viste, guapa se tiene. O sea, Nuska. Despois veremos eses ovos curiosos que nos chegaron moitísimas fotos, Nuska. Sí. E imos aprender tamén como cultivar esa macela. Pero agora, Nuska está rematando este tronco que atopou, un tronco que trouxo o mar. Xa de vos o que fixo, Guau, Sí. Mirade que Preciosidad, texto, esto sí que se hecho ben, estudiancho, Sí, Sí. señor. Pues está precioso, Que maravilla. A verdade é que os troncos que veñen así, que bota a marea para fora, xa veñen curados de agua salada. Porque a agua dulce pudre a madeira, pero a agua salada conserva. Non lle afecta ese sal a planta, despois. Sí, pode ser, pero bueno, estamos falando de suculentas. Estas son as supervivientes. Eu penso que cando non exista xente no mundo, suculentas e eucaliptos han de seguir habendo. Por iso é que lle pos suculentas a estes troncos. Sí, porque como son un tipo de plantas que apenas necesitan agua, apenas necesitan nutrientes. Son as miñas plantas, nin ¿no? coidados. Totalmente. Sí. Incluso as pedras para ti. Pero todas son suculentas, porque son distintas, Todas son suculentas. É un tipo de planta, non? Digamos que é como unha familia. A familia. Pero son cactus, non? Non. Son suculentas e non estás oindo. A ver, os cactus
É que, claro, hai moitísima confusión, é normal. A mí non me digas, esto ten Faime unha pinta croqueta aí. de cactus, non? Faime unha croqueta aí. Vaino explicando, A ver, que... todos os cactus son suculentas. Todos os cactus son suculentas. Fijo, pero non todas as suculentas son cactus. Vale. Exacto. Os cactus, bueno, non todos, pero caracterízanse máis ben por ter pinchos, Vale. que veñen sendo as súas follas que evolucionaron para que... Que non nas Moitísimas coméramos gracias, pasadas. saleuche perfecta. Pero que está facendo Marcos aí? Estamos sendo Croquetas de croquetas. Croquetas de terra? Sí, porque cando estamos traballando así con un tronco destes é como complicado meterlle cachiños de terra así nos huecos, para arriba. Arriba, vamos. Entón así, colles a terra moi ben e pola donde precises. Eu penso que esta planta agora vou na puñer aquí, mira, apartando as outras sin facer daño. E claro, se tuvera que meter aí terra que estuvera seca, era moi mala de meter. Mal. Mellor así que este un pouco húmeda, un pouco mollada, claro. Claro. Pois así, con boliñas así de terra mollada, vai genial. Isto é terra así, só a terra, non? Ou leva algo máis? Ou un Esta é pouco- terra da miña horta, non leva nada. Bueno, leva un pouco de agua para facer as croquetas. Sí, claro, as suculentas non deberían De terra. Pero onde Probar. se dan as suculentas? Pois mira, eu teño as todas na terra da horta, Bueno, a ver, teño algunhas que son especiales, que as teño en masetas moi coidadiñas. Pero mira, por exemplo, esa que está aí cargadiña de flor, Sí. que a trouxen para que virades o cargadísima que está, porque están fermosísimas en este mes. Cando empeza o verán, póñense todas así cargadísimas de flor. E esa estaba na terra, mañán, o sea, levanteina para traela Está para bonita. aquí. Eu pensei que cando estas plantas daban así flor todas para arriba, que era que estaban a morrer. No, están a botar flor. Que cosas di este señor. Ai, por favor. Non te ríe porque... Juan, non se pode saber de todo. Haberá moita xente que crea o mesmo camín e tire as plantas así, non? Non estaban a morrer, non? No, para nada. De feito, a ver, pódenselle quitar porque restanlle salud á planta. Pódenselle As quitar. flores? Sí, porque imagínate, esas teñen un montón. Un don. Sí, un montón. Juan, onde poñemos esta? Vaime mirando por aí. Aquí Mira, por é o aí, sitio. Marcos. Sin tocarle a folla, Ahí As que ti dis, ao mellor son as que se estalotan para arriba. Esas. Esas sí que están despois botan condenadas aí a morrer. E botan un estalido Sí, aí. Paz, sí, estalotes. explotan. Ah. Juan, manchásteme todas as follas de suculenta. Que se Juan, posta a non. falar con No, Manuel. é Marcos, Juan son eu, a mí non me metas en Juan líos, Marcos. Juan Marcos, sí. Manchásteme todas as follas de suculenta. Pero pai. mira, no tronco este pódese poñer calquer tipo de planta, tampouco teñen por que ser... Non, calquera tipo de planta non vai a ir ben, porque date conta que esta vai a levar moi pouquiña terra, a mínima expresión. E a parte é moi mala de regar, porque se non hai unha terra ou un sustrato que lle aguante da humedad, calquera planta non sobrevive. Por eso as suculentas son especialmente especiales para este E tipo de isto podemos cousas. facer e Aquí ter tes un sitio no precioso, interior, ¿eh? nun piso podríamos ter isto. Mételle Sí, aí, claro, mételle por aí. suposto. Así? Que lle vou meter eu. Sí. Vamos a meter Mira, isto aquí, de feito, non teñen nin que estar demasiado ancladas, sabes? O sea, está a cabo de pousala. Sí. Se non tuvera que andar transportando este tronco dun lado para outro, xa estaría, porque ela mesma enraíza. Aquí. Vai a levar uns meses, Parece aquí. pero vai a enraizar. Que bonito. Pois xe de facer unha para aquí Moi a casa ben, porque Juan. a min come máis Marcos. plantas todas o gato, pero os cactus non lle vai a... Ao principio, haille que estar a botar seguido un spray, cun spray humedecela, que estea húmeda, para que non carexan de agua e enraícen. E despois, co tempo, a terra, o sustrato que lle acabamos de poñer, as croquetas que me fixo aquí Marcos, amablemente, que Moi lle ben, saliron moi ben. tan ben. Imos moi ben. A sartiña, desaparece, pero as suculentas sacan raíces e incrústanas dentro do tronco. Claro. Ahora que me preguntas por isto, que antes Paloma Lago estaba preocupadísima porque dis que lle regalaron unhas suculentas destas, pero non se lle reproduce. Que hai que facer para reproducir a suculenta? Hai moitos sistemas, pero o principal é ter paciencia, porque unha suculenta ten unha vida moi tranquila. Sí, sí. Non ten presa ninguna nin por crecer, nin por reproducirse, nin por nada. Entón, son de crecimento moi lento. De aí que non necesiten nin tanta agua, nin tantos nutrientes. De feito, unha suculenta con moitos nutrientes morre, porque non sabe que facer con eles. Nos gestiona ben e morre de empacho. É verdade. Sí. Entón, outra cousa é que teñan xa moitos anos e que se vayan reproducindo. Este tipo de suculenta, por exemplo, que é unha echeverria... Esa é igual que esta? Sí, é a mesma. Bota os fillos por aquí por abaixo. Entón, só teríamos que quitarlos e plantalos en outro lado, non?
que verían Pero sendo pensei que era isto do que estes. decides de non sei se era o que estabas vendo o que estábamos vendo no vídeo de Nusca de antes, o de decapitar as plantas. Decapitar é outra cousa. Mira, vamos por aquí. Ah, pensei que ibas a explicar con Juan. Ah, sí. Vale, vale. Para estas cousas temos a Marcos Provera. Esta planta, como vedes, está lotou para arriba. Sí. Fai como espolona para arriba, non? Isto pode ser por moitas causas, pero a máis segura é que sexa por falta de luz. O sea, que quería máis luz da que tiña. E busca. Entón, busca a luz e estírase. Ah. Cando se estira así, é cuestión de tempo. Está condenada a morrer. Non lle queda outra, pobriña. Pero podemos reproducila. E aquí ven o de decapitar. Esta vez se lle ven o cuello e poderíamos incluso con unha tixeira ou con un cuchillo ou cunha cúter. Pero van a decapitar agora? Sí, claro. Como unhas palabras antes. Home, veña, di aí unhas Marcos, palabras. dille Marcos, algo. por favor. Pobre. Vale, con iso. Con que vai? A ver, foi moi boa, me Eso con, viveu e eso esas con que é? cousas. Con un cordón? Eso que? Mellor era con unha tansa. Pero, sí, Para que che sude. cunha tansa. Aí Eso, ti agarrai, pero agárralo non. Ah, sí, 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 sí. Aí está. Aí. Aí Toma está. ya, toma. Hola. Sin medo, nada, sin medo. Mira, vouche contar. Ahora vamos a ter tres maneiras de reproducila. Unha é esta. Esta, así como está, podémola pousar en un sustrato seco ao principio, Ajá. cauterizala con un pouquiño de canela tamén, para que cicatrice, porque se non cicatriza, asegurámonos de que non vai a morrer. Esta con pousala así, xa teríamos outra suculenta. Despois, vámonos fácil. aquí, si tal, vámonos aquí e temos que quitar estas folliñas. Fijadevos, non de calquera maneira. Esta, non sei se se ve, esta rompeume. Sí. Entón, esta non valería para reproducirse. Xa. Esta non valería para nada. Pero témolas que quitar así con cuidado e dámoslle para un lado, dámoslle para outro. Fíjaste. Ah, sí, sale enteiriña. Enteiriña, saca dai unha, saberás que para un lado, para outro, ou mellor para arriba ou así. Aí, está. perfecto, moi ben. Ah, pero sabe moi ben ben. tamén, eh? Sí. Entón, estas follas sí que duplican novas suculentas. Podémolas colgar, sempre hai que humedeselas, podémolas simplemente... Como colgar? Pois colles unha agulla e un fío e colgalas así. E se reproducen así? Sí. Que dices? De aire, do aire solo. Sí, Como as plantas estas que lle do chaman aire. do aire. Sí. Ou simplemente A planta do aire é unha pousalas así. suculenta. Sí, claro. Ah, Ah, eso non sabía. Sí. Como... Así, porque se as enterramos, vannos a pudrir. Ah, O sea, que solo pousadas así en riba da terra e de vez en cando pois botarlle un pouquiño de spray, que ese sustrato estea húmedo para que ela intente buscar e ela que raíces. saca unhas raíces? Ou... Sí, teño vos aquí que trouxen, a ver, mirad, estas xa teñen uns meses. Víamolo antes no vídeo ese, verdade? Sí, estas xa teñen uns meses, pero fijadevos, unha caixiña destas é ideal, que son así de cereixas e de fresas e tal. Por qué? Porque non van a aguantar da agua e non van a ter exceso de agua, sempre van a drenar, porque eu tuve nas a chuvia, tampouco non é que lle fagan falta uns cuidados excepcionais. E aí xa van prendendo. Eu fun poñendo as folliñas todas así, unha fila para a outra para cá, e fijadevos, agora si quito así, esta foi a folla, e estes son os fillos, quería quitar un fillo. O que? Eso de diante ao fillo? Sí, claro. Todo isto son as follas que puxen. Aí está, Buah, mira. pero mira que preciosidade. Ves? Mira os E agora pais se e os quitaríase fillos. iso e xa que diría. Ai. Claro, mira, fíjate. Esta foi unha folla, vese ben, Sí, sí, perfectamente. que botou aquí os tres fillos. Oh. Está cargada de raíces. Pero por que lle quitaste ao pai? Por favor. Porque Dos xa pais vai. nunca se supo. E entonces esta hora Era hora de emanciparse agora. córtase así. Ai, vai. E xa está. E teríamos unha nova planta de suculenta Claro. desta especie. E daquel cachiño que nos queda ali, Tamén se irían. Sí, Pero que eu quero que teñamos tempo para o dos ovos. para os dos ovos. A ver, Fixádevos Que? que a natureza é impresionante. É increíble. Vedes este Sí. pau que recolleu unos cada o mar? Sí. Non sei se lle poden facer aí un planiño que se vexa ben. A que vos recorda? Cocodrilo. Podería ser un cocodrilo. a min Ou unha recórdame balea, máis mira. unha ballena ou un golfiño, Tal unha cual, roás. Unha balea, mira, ten os dous ollos. Ai, pois Sí, sí, ten así sí, un sí. aire de balea, verdad? Sí. Sí. E isto para decirvos que agora si falamos de ovos raros, ovos estranos. Viste o ovo que trouxe o Nusca? Sí. Ahora ímolo ver o de Ovo novo, pero salchicha. mirade, nos fixemos un chamamento para que a xente nos enviase A ver, fotografías de ovos estranos que se veran a casa. Este sí que me encanta este. Ala, Verdad? quedou Te poderíamos atravesado. chamar ovo Q. Quedoulle atravesado. Poderíamos chamar ovo Hola, Q. mira, eso. Nuska.
E ese? Ala! Outro como teu. Eso parece un... pero o da baixo é un ovo tamén. Sí, Este ten máis forma de pera, de non? pera, sí. Sí. Ai, mira, Ese como... parece o meu, creo que son primos hermanos. Son primos irmãos, pero sí. este non... Pero o teu é máis delgadiño, eh? Sí. Sí, Pero sí, este pero parece do que ven con chocolate. Os de Ai, ai. amarelos, Tres Xemas, mira. cuidado. Wow. Cuidado. Pintaza, Pobre Jaliña. E estos sabían Por que? Ti antes... crees que lle doi? No, cacaría para Pero que lle chavisar pasou a solo. este ovo, Nusca? A mí este ovo me parece máis raro de todos. ¡Oh! Pero que isto? Esto, pero aquellos... Ah, sí, pum. En serio? Bueno, este, a verdad... sorpréndeme. Este sí que me sorprendeu. E a mí non se me- Gustaríame velo escachado. Non puxaron a foto de despois, non? Eso, Este sí que debeu que quedar a Jaliña a banear, eh? Qué raro. Que doer, Que raro, me Madre parece. mía. Tú, a mí pareceme máis montaje que outra cousa, eh? Que va, home, que son así. Sabes polo que pasa eso? Por qué? Por qué? Por qué? As galiñas teñen un ciclo de vida de posta, non? O sea, poñen durante un tempo. E logo despois teñen, non sei como se chama, sería como unha menopausia, non? Van quedando cada vez, Sí. poñen menos a menudo, hasta que se acaba o seu ciclo. Entón di que cando se acaba o seu ciclo, pois poñen ovos raros. Xa. Pero, bueno, eu normalmente vio sempre na miña casa así pequeniños, No, como ese se era foran ben canicas, redondiños e Pero así. queremos volver ver o ovo de Nusca. Eu non me Venga. atrevo a collelo. Pero, como que non? Collo ti, no, porque a mí Esas me son rompe todo. Son ¿Dónde como está? amigos. En ¿Dónde Eva está? tampouco confíes, Nusca. No, Venga. a ver, déxamo ver. a min, Nusca. Sí, No, sí. pues cachalo non, por favor. No, quero velo Me así. sí, sí, que é que me fai moitísima ilusión escachalo. Ui, que cousiña. Ai, que cousiña. Mira que oviño. Home, por Entonces favor. esta Jaliña está menopáusica. Vas a ser a madriña. Sí, está. Pobriña. Está nas últimas. Ao mellor ainda pon un máis ou así, non sabemos, pero... Madre mía. Bueno, Ai, que pois vas facer os honores, Nusca. Ai, que guai. Como, como? ilusión. Como tes pensado afrontar isto? Por favor, un redoble de tambores ou algo, Facemos, non? somos especialistas sí, nisto. sí, sí, Limpiamos a sí. mesa, non te Espera que che preocupes. vamos a limpiar esto. Aí, por favor. facemos A así ver, vese ben, vese unha ben. cousa bonita. Venga, va. Aí está. Estamos. Xa, dalle, Ai, por dalle, favor. dalle, Isto é un estreno mundial, eh? Hombre, esto non se veu en televisión, xa cho Os dixo cacharros agora. sobre na televisión non se viu nunca esto. Estes ovos, olvídate. Este polo menos non. Venimos. Va, va. Ai, por favor, que nerviosa estou. Abrir o ovo máis estrano de Galicia. Ai, que duro. Está duro. Sí. Ala. Madre mía, un ovo. Por favor, pois sí que tiña yema. Pois claro que ten. Pois sí, dicíame moita xente, eso non vai a ter yema, Pois mira, ten aí así. Pois sí, mira ti, que Bueno, a ver, cousa. Xema, viña un Sí, pouco home, para... pero- non lle dou tempo a facer o que é o óvulo Claro. redondo, Ah, pero vale. eso é ser a yema. Mira ti, Fíjate. mira ti, E que que tal cousa. estará? Proba aí, Marcos. Prova, e vai, xa che sei dos honores, Aí xe dos honores. Que cousa, mira ti, bueno, pois nada. Pois, xa moitísimas está. grazas, Nusca, por vir hoxe, que sempre aprendemos. Nada, moitísimas francamente. gracias a vos. Que suculentas pa outra parte. Moi ben. Fermosísimo, maravilla, todo dulce no- de verdade, Nusca. ¿eh? Bueno, levar eu pa casa. Quédalo. Igual No, levo eu, eh? No,